No cuarto modo de amor, noso Señor faille gustar á alma agora grandes delicias, agora grandes penas, e delas imos a falar. A veces semella que o amor esperta docemente na alma, elévase radiante e conmove o corazón, sen acción algunha de natureza humana. O corazón recibe entonces un toque tan delicado que é atraído tan vivamente por amor, tan fortemente atrapado, tan apaixonadamente abrazado por él, que a alma ríndese totalmente conquistada. Experimenta unha intimidade nova con Deus, unha iluminación do espírito, un maravilloso exceso de gozo, unha noble liberdade, e unha necesidade íntima de obedecer o amor. Coñece entonces a plenitude e a sobreabundancia, sente que todas as súas facultades pertencen ao amor, que a súa vontade é amor, e encóntrase somerxida, abismada no amor, tragada por el. Ela mesma non é máis que amor. A beleza de amor fíxoa fermosa, a súa forza devorouna, a súa dozura absórbea, a súa grandeza inunda, a súa nobleza abraza, a pureza do amor engalanouna, a súa altura elevouna incluindo a nel. Ela é toda do amor, e só do amor pode ocuparse. Cando a alma experimenta tal sobreabundancia de delicias, tal plenitude, o seu espírito abísmase todo enteiro no amor, o seu corpo desfalece, o seu corazón derrítese e as forzas abandona. Dominada de tal modo por amor, apenas pode manterse en pé, e a miúdo perde o uso dos seus membros e os seus sentidos. É como unha copa repleta que se derrama con menor movimento. A plenitude do seu corazón abruma e, sen advertilo, ao toque máis lixeiro, por unha miudeza, desbórdase o amor. Meu querido ouvinte, se che gustou este tipo de contido, por favor, dalle like, comparte, non dubides en suscribirte aos creadores de contido en galego. Estamos moi agradecidos de recibir este tipo de apoio.